Ribeira vístese de tradición cunha nova edición da Ruada do Traxe. Enmarcada nas festas de Santa Uxía, as amas de casa buscan promover esta vestimenta entre a poboación. As festas de Santa Uxía acollerán o sábado 14 a cuarta edición da Ruada do Traxe galego Aires de Dorna, organizada pola Asociación Amas de Casa. Inclúe como principal novidade un cambio no percorrido do desfile, que comezará ás 6:30 da tarde. Dende a organización destacan o ensalzamento do traxe galego e tradicional como principal obxectivo deste evento, afirmando que buscan un día de festa e convivencia. No noso ánimo está o ensalzamento do traxe galego, está o ensalzamento do pasacalles con toda a xente que así o desexe, inda que non se anotaran na asociación, porque nos deixamos traxes a todas aquelas persoas que queiran participar e non o teñan, que se unan a nós o vindeiro día 14 ás 18:30 na carpa do mercado, frente ao mercado municipal, que serán ben recibidas. E despois, como decía aquí a nosa concelleira de Cultura, despois dese percorrido, de verdade, espero que sexa un día de festividade, de conciliación, de convivencia, de un cambio de impresións. Para o ano, como sempre digo, haberá máis e millor, sempre contando coa colaboración do Concello, coa Concellería de Cultura, que sempre está aí disposta. A principal novidade deste ano é a modificación do percorrido do desfile. Comezará ás 6:30 da tarde e sairá da Rúa Galicia, pasando polo Malecón, Romero Ortiz e Rosalía de Castro para rematar no novo auditorio. Alí haberá pasarela de traxes tradicionais, onde o público poderá ver un traxe premiado en diferentes certames. Quen queira acudir cun traxe e non dispoña dunha casa, a asociación deixará os de súa propiedade para os asistentes. Nos así damoslle salida a esos traxes que fixeron con moito traballo as socias anteriores a nós, as antiguas directiva, e son uns traxes que están aí guardados, e así polo menos sacámonos á calle e a xente ve o traballo que se fixo durante anos por persoas de Ribeira. E ademais hai xente que nunca puxo un traxe tradicional ou de gallego, porque nós non todos os traxes temos tradicionales, porque algúns viñan do baile de Rei de Viana, e a xente está moitas veces moi agradecida por poñer un traxe que nunca na súa vida vestira un traxe de gallego. Dende o Concello amósanse encantados coa labor da organización, ao tratarse dun evento tan laborioso que non deixe de medrar a cada ano que pasa. Está moi ben acollida, non? Porque poñen en colaboración pois entidades da zona, non? Que tamén traballan o traxe tradicional, e faise unha ruada, un desfile con todas elas, e logo posteriormente pois no escenario o completan, non? Con un presentador, bueno, con gaiteiros, non? Tamén imos a ter tamén outra vez este ano eses postos, non? De artesanía, que estarán esta vez no auditorio, na entrada do auditorio. Está a cuarta ruada do traxe, chegaremos a moitas máis, porque pouco a pouco vaise instaurando como unha actividade que vai tendo cada vez máis empuxe dentro do que é Ribeira en setembro, dentro de o que é a festividade da patrona. Van a darlle moito pulo a Ribeira ese domingo para poder sacar adiante, o sábado, para poder sacar adiante unha actividade na que se vai a poñer en valor tanto a nosa cultura como a nosa historia, como os artesáns que ben falaban deles, porque cada traxe destes é unha obra de arte que hai que facer e hai que traballar. Como decían eles, moita xente non ten a man para poder poñelo nin para poder disfrutalo, pero que cando un pode disfrutar e formar parte dunha festa como é esta, encántalle e repite a maioría da xente.